César Souto, director de A Foreign Song, que é a película que ides ver. Nada, en primeiro lugar, moitísimas grazas por asistir, por ver a película. Que vos podemos contar de A Foreign Song sen desvelar moito? Pois podo decir que a filmamos en Estados Unidos en 3 viaxes desde o ano 2019 ata comezos do ano 2022 e que A Foreign Song parte da figura dun poeta. Un poeta que foi un dos máis importantes poetas do século XX, aínda que en realidade non o coñecía moita xente. Wallace Stevens, digamos a figura da que parte, traballaba nunha compañía de seguros, traballou na mesma compañía de seguros durante 40 anos. A min había algo que me atraía da súa figura. Por un lado, esa idea de achegarse a un artista que non ten unha personalidade extravagante nin extraordinaria, sino que é exactamente todo o contrario, é unha persoa cunha vida, unha vida do común, unha vida ordinaria, non hai nada, digamos, destacable na súa peripecia biográfica. E por outra parte, Wallace Stevens era a porta de entrada a dous xestos que me interesaban moitísimo, que están tamén relacionados, un deles ca orixe do cinema, ese acto de camiñar constantemente do traballo á casa ou da casa ao traballo. Wallace Stevens era un poeta camiñante, era alguén que camiñaba todos os días ao traballo e que aproveitaba para escribir os seus poemas. E por outra parte, tamén me interesaba porque Wallace Stevens está relacionado cun momento fundacional do cine, que é o momento no que aparecen as primeiras cámaras domésticas, as primeiras cámaras de 16 mm pensadas para un público doméstico. E sobre todo pola perspectiva que el tiña como persoa que non lle gustaba promocionarse públicamente, nin lle gustaba proxectarse públicamente como artista, algo que, hoxe en día é bastante impensable con toda esta cuestión das redes sociais. Así que, nada máis, simplemente convidarvos a que acompañedes a película camiñando durante estes 80 minutos e espero que vos guste. Bueno, eu son Daniel Freud, son o produtor da Foreign Song, con a nosa empresa Matriusca Producións. A verdade é que este traballo nos chegou a través de César fai moito tempo e a pandemia, de alguma maneira, nos obligou a ir con calma, facendo este traballo, digamos, aos poucos, en diferentes rodaxes, como decía César. Eu creo que ese traballo un pouco artesanal é unha das cousas que en Matriusca temos moi en conta a hora de elexir proxectos e para nós foi un traballo que ese detalle, ese facer en cada unha das áreas, dende a fotografía, dende o son, e, por suposto, dende unha dirección de César que traballou moi forte en moitas facetas para poder levar a cabo esta película maravillosa, pois fixo que teñamos un proxecto de que nos sentimos especialmente contentos, orgullosos e que xa partiu na súa estrela internacional no Festival de Cinema de Sison, pois con premio a mellor película española, que desexamos que poda seguir a súa andaina por o mundo e que poda disfrutar moita xente entre les vos. Así que nada, que disfrutedes da película.